Xoana Pinto, unha compostelana doutora en bioloxía, traenos este libro titulado Tiven a chave, a bicicleta e os catro libros, primeiras científicas na Universidade de Santiago. Si, a pesar de que a día de hoxe aínda quedan moitas cousas por chegar, non, para esta igualdade, si é certo que ninguén cuestiona a igualdade a estas alturas, pero non sempre foi así. E no caso, pois, eso de universidade, de científicas, tempo atrás as cousas foron moito máis difíciles. A autora Xoana Pintos o que fai neste libro é, logo de moitos anos de estudo, de pescudas en arquivos, en expedientes académicos, pois danos a coñecer un pouco o camiño e a vida destas primeiras científicas que pasaron prácticamente desapercibidas.